Os resultados das análises practicadas por Sanidade viñeron confirmar onte os temores das nais e pais do Colexio de Carril. A auga que sae polas villas do centro non é apta para o consumo. Segundo as probas, localizáronse valores de ferro que superan o dobre do máximo permitido. La primera salió mal, pidieron un contraanálisis, salió peor. Pidieron otro contraanálisis, aún salió peor, hicieron la cuarta y aún sale más aún. De ser irresponsable es, o sea, intolerable. Esto es intolerable, o sea, que tengan que ser los padres, yo no digo lámparas, o sea, los padres o los niños que se quejen para que se hagan las obras. Esto no debería ser así. Estes resultados apoian as denuncias que fixeran xa hai semanas e que nun primeiro momento non contaron co respaldo das autoridades educativas. Por iso reclaman agora unha desculpa pública. Que el agua no salía marrón, de que el agua no olía mal. Yo creo que desde jefatura y desde la dirección del colegio, ya no nosotros como AMPA, sino los padres y los niños, o sea, tienen que tener una disculpa por parte de estas personas, dirección del centro y jefatura territorial, porque en ningún momento se mintió. Aínda que non recibiron ningunha chamada da Xunta, hoxe mantiveron encontros no Concello nos que lles transmitiron o compromiso do Departamento Autonómico de cambiar as tubaxes de xeito urxente. Pero mentres as obras non se producen, piden medidas que garantan que os nenos non consuman esa auga, medidas que dende o Concello non ven viables. Aunque ya hay medidas cautelares de mandar agua embotellada, de que los niños pues tienen orden de no beber, son niños. Entonces siguen bebiendo del grifo. Entonces nosotros le pedimos o que cierren la villa debajo de los lavabos o que tomen alguna outra medida. Necesitamos ter agua corriente para o resto dos servicios, es dicir, por higiene para dar servicio aos inodoros, aos váteres, para facer limpieza, bueno, auga para eso sigue valendo. O único problema que temos é no consumo dela. O que si farán dende o Concello é comezar unha rolda de análises preventivas no resto dos colexios de primaria do municipio. Por ser previsores, vamos a ver como salen as analíticas. Hasta ahora non tuvemos ningunha queixa respecto de ningún deles, pero bueno, por precaución. Quero supoñer que os máis novos non teñan este problema, pero bueno, si é verdad que hai outros colexios que xa teñen unha certa antigüedade, podemos chegar a ter no futuro un problema similar. Recordemos que tras coñecer os resultados das análises, tanto o delegado da Xunta en Pontevedra como o conselleiro de Educación trasladaron ao alcalde Vilagarcían a súa intención de que as obras de arranxo do Colexio de Carril teñan carácter prioritario e urxente.